neste caso, pois empata ca raigame do lugar cunha das señas de identidade non só da rúa, sino tamén de todo Valdeorras, non? E, en definitiva, pouco máis podo engadir do que decía a alcaldesa, senón afondar algo máis en que esta actuación, que non ten un gran calado económico sin despreciar, porque é unha cantidade importante, 265.000 euros, dos cales o 5% vai a poñer o Concello e o 95% a Confederación. Pois con esta actuación o que buscamos é potenciar, alicerzar pois ese conxunto etnográfico tan maravilloso que hai poucos en Galicia. Agora estáse me acordando tamén o de Vila Chaves na Cova de Brollón, pero pouco máis hai de conxuntos. Sacaba a colación porque tamén unha disposición, un concepto moi parecido, un grupo de adegas en algo tan importante para a rúa como é a viticultura, non?